outros equipos de arriba e que a zona de arriba está, bueno, verémoslo na clasificación, estamos 4 primeiros nun só punto, e esa igualdade permítelle pois o Racing non despegarse. O que pasa é que este Logroñés é un equipo que vaya golazo, que pode acabar moi arriba esta temporada, bueno, con xogadores como este, como a Baroa, que fixo os 2 primeiros goles. Este primeiro realmente fantástico. Estamos a ver o segundo, a saída dun córner. Non é a primeira vez que lle pasa ao Racing, que recibe varios goles nos primeiros 20 minutos dos partidos e despois toca ir a remolque e sempre é moi complicado. Sí, ademais están encaixando bastantes goles, outro día 3 co Valladolid, hoxe 2. Bueno, tamén se lle cortou a racha de vitorias. E un Racing que sempre marca. Sí, iso tamén é verdade. Este é o positivo, aí estamos a ver o gol de Dani Rodríguez, o pase de Joselu, ese remate de Dani aí axustadiño ao pau, e na segunda metade, unha acción para polémica. Esta caída de Dalmau na área, aí non hai penalti, o árbitro dixo que o xogador da Unión Deportiva Logroñés, a máis eu coido que era Moisés, o ex de Ourense, tocara primeiro o balón. Para min hai penalti. Penalti, lle dá a ele. Esa pola situación de inconsciencia do defensor de tirarse o chan a facer unha entrada dentro da área con un balón dividido. Yo creo que el Logroñés demostró un poco el oficio que tiene y bueno, y nosotros pues no conseguimos al final pues poder por lo menos igualar el partido, ¿no? Un partido competido y que al final pues bueno, el Logroñés que fue el que menos concedió fue el que ganó.